situación é facturación cero, con lo cual ingresos cero e axudas o que ya dan dalle pois pa pagar a luz o mellor, pero ni siquiera da casa, solo a do local. Entonces non temos axudas cando estamos parados. Si estamos parados y no nos deixan traballar, terán que rescatarnos de alguna forma. Mira, eu traballo en eventos. Teño unha food truck que traballo en eventos. Bueno, a nosa situación xa é desesperante porque levamos sin traballar todo o ano. Pero meu marido, por exemplo, vende carbón. Entonces, se a hostelería está cerrada, él non vende tampouco. Con lo cual, o que che digo, ingresos ceros por parte de un e ingresos ceros por parte de outro. O fotógrafo, o que vendo peixe, o que vendo carne, o que vendo carbón, todos somos hostelería. Realmente o que queremos é traballar. Eu penso que facendo a cosa con sentidillo podemos seguir traballando como calquera outro sector. Sin embargo, non nos deixan traballar, entonces nos pues, salimos da calle. Penso que quizás sea dos sectores máis limpos, non? Donde se pode entrar. Todo que cada vez que cada día que pase, ten a porta pechada, pois evidentemente non hai ingresos. E todos os días hai que comer e hai gastos. A situación do sector é insostible desde o punto de vista económico, máximo aquel dependente dos fluxos do turismo, como é a hospedaxe. Igual de insostible é a parte da hostalaría que ten a súa franxa de negocio na noite, e igual de insostibles os cafés, bares e restaurantes que non sabemos cando nin en que condicións imos poder traballar. As diferentes movilizacións que o sector desenvolveu provocaron que a Xunta de Galicia crease unha mesa de diálogo co sector, que ata o momento só abordou reunións técnicas acerca do tema das anunciadas axudas que consideramos insuficientes. Advertimos que non consideramos as axudas como a única solución á nosa problemática.